O Parque Infantil e Médico Ballina abrirá súas portas a finais de xuño. Así o confirmou o Concelleiro de Desenvolvemento Sostible de Pontevedra. As obras entraron xa na última fase coa instalación dos diversos elementos de xogo e co acondicionamento do chan. Os traballos estaba previsto que rematasen no mes de maio, pero o estado de alarma demorou a súa apertura. Na cala haberá varias novidades con respecto ao proxecto inicial. Isto nos valeu para replantexarnos coa empresa constructora o proxecto e melloralo con determinadas necesidades que os veciños detectaron e que non estaban previstas no proxecto. Fundamentalmente dúas, a instalación dunha fonte para que se poda beber e tamén de árbores que dean sombra no perímetro dese parque infantil, non? Tanto unha cousa como a outra, xunto coas obras previstas do parque, insisto, a finais do mes de xuño, estarán rematadas. No parque haberá unha zona de descanso no propio acceso e outra área con diversos xogos infantís, entre eles unha tirolesa e un pórtico de randeiras con dúas cadeiras planas. O Concello agarda agora as directrices do Goberno para abrir as portas de todos os parques da cidade. Tamén hai que ver en que condicións se pode volver a utilizar todos os recintos de xogo infantil. Sabemos xa que na fase 3 isto non vai ser posible, terá que ser na chamada nova normalidade ou fase 4, non? Esa que chegue unha vez que cumplamos a fase 3 a finais do mes de xuño, e veremos a ver que directrices marca a Xunta de Galicia e que directrices marca o Goberno de España para saber tamén en que condicións se van poder volver a utilizar eses parques e se é necesario pues, introducir aínda algunha mellora ou algún elemento máis que garanta total seguridade dos nosos nenos e nenas cando acudan aos parques infantis. Se non hai ningún imprevisto, os veciños desta zona poderían desfrutar deste parque a finais de mes. Unha parcela de case 1.200 metros cuadrados en a que se inverteron 157.000 euros.